Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Alvariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. ¿Cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Bueno, pois neste momento estamos na fase da poda, metidos xa plenamente, o que é a poda da viña, e estamos realmente o que é todo o Rías Baixas, prácticamente xa algúns xa empezaron a podar en diciembre, entonces digamos que estamos a un 30% da poda. A verdade que tuvemos un noviembre, un diciembre que ao final sí que enfriou un pouquiño, pero realmente foron uns meses bastante calurosos, non? Eso para o campo non é nada bo. Noviembre, diciembre foi un mes sempre de chuvia e de frío, pero bueno, cada ano vemos que as temperaturas están subindo, o cual creo que vai sendo un pequeno problema, pero bueno, realmente pois ao final o frío vai chegando, aunque sea en meses máis tardíos, sí que poden modificar algo o ciclo, pero bueno, vamos tendo algo de sorte e as temperaturas ao final se foron refrescando un pouquiño. Estas temperaturas, pois, cara ao ciclo das plantas que son de folla caduca, en este caso tamén o viñedo, pois o que fai é que ten menos horas de descanso, non, a viña, e iso pois pode provocar despois unha mala brotación ou incluso unha brotación moi temprana, antes de tempo, e que nos poida complicar o que é a produción. O sea, que é moi importante que as plantas de folla caduca teñan horas de frío para que invernen e broten perfectamente cando chega a primavera. Como xa comentamos outras veces, as distintas épocas de poda, claro que afectan na produción, non? Esas viñas, esas podas tempranas que utilizamos para restar vigor antes de que caiga a folla, pois as reservas pasen a raíces, pois intentar podar en esa época, pois restar vigor ás plantas, non? As podas máis tardías, que moita xente utiliza para zonas de heladas, pois para que haxa unha brotación máis tardía e, polo tanto, os fríos xa puderan haber desaparecido, pois, bueno, é outra das prácticas que se poden facer, non? Nada aseguro ao 100%, porque pode vir unha helada hasta o mes de maio, pode vir unha helada, pero, bueno, sí que polo menos reduce un pouquiño que che poida cair unha helada, non, nesa época. O que é a poda normal, pois é estes meses de diciembre, enero, febreiro, son as podas, digamos, de cando a viña en seco, a viña está totalmente para podar e é ótimo para podar estes meses, non? Canto máis próximo á brotación, pois quizá é mellor, porque así o corte está o menos exposto a enfermedades, e, sobre todo, evitar podas en días húmedos ou de chuvia. Nós xa realizamos o que é a extracción de terra para analíticas de suelo, que é moi importante, para que haxa un equilibrio do pH, materia orgánica e dos macroelementos,
no suelo para que a planta funcione ben. O sea que é un momento ótimo para ahora ir sacando as mostras para que xa teñamos preparado cando chegue o momento das emendas de abonado e corrixir os pHs, pois agora é época de sacar esa terra para levar a analizar. Bueno, como todos os anos, que sempre o facemos, pero non está ben, sempre está ben repetilo, a desinfección da ferramenta de poda, que é importantísima para as enfermedades da madeira, non facer cortes moi próximos aos troncos gordos da cepa para que non teña problemas de sequedad hacia a cepa, e sobre todo, pois eso, desinfección, a madeira do suelo, se hai enfermedades como escoriose, eso, pois hai que destruílas, sacala do viñedo para que as enfermedades non prolifen tanto, non? De todos os xeitos, a viña que están sanas se poden tamén rebrozar na propia viña que aporta materia orgánica. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. A praga da flavescencia dourada preocupa o sector vitivinícola galego. Dende a denominación de orixe Rías Baixas reclaman á Xunta de Galicia que actúe para frear o seu avance. Preocupación hay, el sector sí está preocupado y nosotros le hemos trasladado a la Consellería una cuestión que ya creo que ya la Consellería ya la ha implantado, que es el problema no es la plaga en las fincas que están funcionando, o sea, en las fincas que tienen actividad. El problema es cuando esa plaga se centra en esas fincas que están abandonadas, donde nadie las cuida. Entonces, si esas fincas abandonadas nadie las trata y nadie las cuida, la enfermedad, el vector, no vamos a ser capaces de erradicarlo en la vida. Entonces, lo que le hemos pedido a la Consellería es que actúe contra esas fincas, a la Consellería y, lógicamente, y a los ayuntamientos, que actúen en esas fincas que están abandonadas. Que os seus efectos son devastadores pro viñedo. Transmitida por un mosquito, esta praga remata por secar a planta por completo, obrigando incluso a arrancar plantacións enteiras. Se instala en la planta y la seca, te deja... Entonces, ahí hay muchas soluciones, una es el tratamiento, pero en cuanto ya hay una afección, según la normativa nacional, que llega creo que es el 20% de una explotación, te obligan a arrancar todo lo que es el perímetro. Por ahora esa situación evidentemente no se da, yo creo que no se va a dar, pero evidentemente hay que seguir apostando y trabajando para evitarlo. Nosotros hasta ahora no lo habíamos tenido, lo detectaron, yo creo que se detectó el año pasado, hace 2 años, los primeros insectos, en unas trampas que pone la Consellería de Medio Rural. Cataluña lo tiene muchísimo, Cataluña llegó a erradicarlo, pero ha vuelto otra vez la plaga. Sé que en Baleares también lo tienen, en Francia son incapaces de erradicarlo. O sea, me refiero, es muy complicado. Una vez que entra es complicado y sobre todo, si tú trabajas pero tu vecino no, pues es que poco tienes que hacer. Si tú trabajas y tienes fincas que están abandonadas, que nadie las trata y el insecto se mete ahí, no tenemos nada que hacer. As zonas máis afectadas son o sur da provincia de Pontevedra e Ourense. Nestas parcelas é necesario aplicar un tratamento insecticida autorizado. Así as cousas, preocupa especialmente a falta de control en Portugal. Que Portugal no está haciendo nada. Esto no es una acusación a Portugal, pero en Portugal la flavescencia dorada ya lleva mucho tiempo activa y no están poniendo coto, no están tratando, no están tomando medidas preventivas, con lo cual por esa cuestión ha saltado el río Miño y ha entrado en Galicia y sobre todo por ahora está en la franja sur, en el límite con Portugal, en la franja sur de Galicia, las provincias de Ourense y de Pontevedra. A nosotros nos afecta desde Crecente hasta la desembocadura del río Miño. La afección es mayor en la zona del Condado, pero también hay fincas del Rosal que también están... O sea, hay
insectos vectores detectados en la zona del Rosal, e en el Ribeiro tamén está afectando. Aínda que na denominación de orixe Rías Baixas confían na profesionalidade dos seus viticultores, fan un chamado a extremar o control para evitar que a flavescencia dourada continúe estendéndose polos viñedos galegos. Los viticultores nuestros son viticultores profesionales, saben cómo hay que tratarla. Además, el Ministerio ya está informado, el Ministerio ha autorizado el uso de unos insecticidas que están específicamente pensados para este tipo de enfermedades, con lo cual las plantaciones nuestras están tratadas y no tienen problema, pero sí es cierto que tenemos un problema. Los japoneses lo toman con... トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. A Xunta de Galicia reclama garantías para os sectores produtivos estratéxicos para a economía galega ante o novo escenario tralo acordo acadado o pasado 6 de decembro entre a Unión Europea e Mercosur e que facilitará o intercambio comercial sen aranceis entre os países europeos e os que forman o bloque económico suramericano, Argentina, Brasil, Paraguai e Uruguai. O goberno autonómico cree que a alianza no caso de Galicia podería impulsar o comercio e a internacionalización das empresas galegas e anunciou a apertura dunha nova antena comercial do Instituto de Promoción Económica de Galicia, IGAPE, en Brasil, a primeira que se abrirá en América do Sur co fin de apoiar aqueles sectores que queiran operar neses mercados. Pendente da súa ratificación polo Consello da Unión Europea e o Parlamento Europeo, o pacto liberalizaría o 90% das importacións e exportacións entre ambos bloques, ofrecendo oportunidades únicas para sectores estratégicos en Galicia, como o automóvil, os produtos agrícolas e a industria química. Para a Xunta, o futuro marco comercial permitiría ás empresas galegas aproveitar mellores condicións de acceso aos mercados de América do Sur, reducindo aranceis e mellorando a competitividade das exportacións. Compre subliñar que Argentina e Brasil, estados parte de Mercosur, son clave para o sector industrial e para a adquisición de materias primas críticas, como o litio, necesario para alcanzar os obxectivos verdes europeos. Ademais, Uruguai e Paraguai, tamén membros, ofrecen perspectivas para sectores como o alimentario e a maquinaria, reforzando o papel exportador das PEMES galegas. No caso da industria alimentaria, o goberno autonómico apunta que a redución dos aranceis e a maior seguridade xurídica mediante indicacións xeográficas favorecería o comercio de viños e produtos típicos galegos. Iso sí, o goberno autonómico reclama controis máis estritos e transparentes e implementar unha estrategia eficaz e intelixente para Europa no sentido de maximizar os beneficios que ten o acordo, pero mitigando os posibles efectos negativos e garantindo a inclusión de todos os sectores productivos. No referente ao sector agrogandeiro, dende a Xunta amosan a súa preocupación polas posibles consecuencias do acordo e insisten na reclamación dunha conferencia sectorial urxente sobre esta cuestión para avaliar este impacto. Recoñecen que o tratado supón un novo reto do que se descoñecen as implicacións reais no campo. Apuntan que se ven a baixada de aranceis para a importación de determinadas materias primas destinadas á alimentación animal pode ser positiva. Tamén se trata de países cunha inmensa potencialidade no ámbito agrogandeiro e cunhas dimensións moi grandes, o que pode supoñer unha ameaza para un sector tan sensible. Existen tamén os condicionantes en eidos como a sanidade e o benestar animal, que se foron implementando en Europa con respecto, por exemplo, ao uso de fitosanitarios, pensos ou outros aditivos que hai moitos anos se usaban na Unión Europea e que se foron eliminando, pero sí están aínda vixentes nos países do Mercosur. Por iso reclaman que os produtores galegos poidan competir en igualdade de condicións nesta nova realidade. Os viños brancos de Adegas Fillaboa, situada en Salvaterra de Miño, foron recoñecidos polo prestixioso Master of Wine británico Tim Atkin na súa Rías Baixas 2024 Special Report con altas puntuacións. A Fillaboa 1898-2016 obtivo 96 puntos. Fillaboa Selección Leira Monte Alto 2021 obtivo 94 e Fillaboa 2023 93 puntos. Ademais, a fotografía de portada escollida polo xornalista e crítico británico
británico está realizada nunha das parcelas máis emblemáticas desta adega e a máis alta da Leira Fillaboa, Monte Alto. E no seu artigo afirma que os viñedos de Fillaboa sobre o río Miño son algúns dos máis atractivos de Rías Baixas e son a orixe deste albariño maduro e intenso da enóloga de Adegas Fillaboa Isabel Salgado, referíndose a Fillaboa 1898-2016. A este viño outorgalle 96 puntos e deste viño branco tan premiado testemuña que é denso e concentrado, pero apoiado pola acidez e a mineralidade granítica e que ten un padal medio cremoso, sabores a pera e pomelo, un toque de pan tostado e un final longo, afiado e refrescante. Tamén destaca os labores de viticultura e as conversacións con Antonio González, responsable de campo de Adegas Fillaboa, que comenta que hai que podar forte e ás veces facer vendima en verde e que non hai moitos viñedos de máis de 30 anos a parte das recensións que dedica a Fillaboa a selección Leira Monte Alto 2021 con 94 puntos ou a Fillaboa 2023 con 93 puntos. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones, cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Singenta. Solucións para a viña. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Los mexicanos lo toman con... Tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.